1:34 en directo nos estudios de Onda Cero Radio. Está xa connosco o portavoz municipal do Partido Popular, don Borja Verea. Moi bons días. Bo día. Bueno, que esta mañana comparecía vostede ante os medios de comunicación para propoñer incorporar Bizum como novo sistema de pago como municipal para facilitar trámites. Ahora imos a falar dilo. Imos falar do videomapping, que os hoteleiros composteláns coinciden con vostede ante o feito de que, pues botan en falla que no se, se aproveite a fachada maxestuosa da Catedral de Santiago para o videomapping. Pero bueno, unha das novas do día, coñecémolo hoxe, se nos foi ese artista compostelán Julio Ferreiro, autor de numerosos mosaicos en diferentes barrios de Santiago. Botaba en falla Julio Ferreiro maior aportación, maior atención por parte do Concello de Santiago, que el tivo que sufragar toda a súa obra, pero bueno, hai gran dor en Santiago pola perda de Julio Ferreiro. Si, unha nova tristísima. Eu tiña relación persoal e moito aprecio por Julio, por Xulio, e a verdade é que algo que está no debe de todos, non ter recoñecido en vida todo o que fixo por construir cidade, e por construir cidade no termo máis puro da palabra, porque espazos que estaban degradados conseguiu co seu cariño, coa súa constancia e coa súa arte revitalizalos e poñelos no mapa, Por tanto, unha nova moi triste. O que non fomos entre todos capaces de poñer en valor en vida, que cheguen canto antes eses recoñecementos. Que descanse en paz o gran Julio Ferreiro. Señor Verea, me gustaría que escoitara a José Antonio Liñares, portavoz de Unión Hotelera de Santiago, con respecto precisamente a ese videomapping que durante 3 días se vai a proxectar na Praza Obradoiro, pero cando, agardamos que utilizase a fachada da praza da Catedral de Santiago, finalmente vai ser no Pazo de Raxoi, que está moi ben, é moi digno, pero esto es lo que decía Liñares. Todo como bastante aséptico, como bastante aburrido, ¿no? Mi opinión personal. La fachada, el emblema de Santiago es la fachada del Obradoiro. Esa fachada de esa catedral, fachada barroca, única. Porque las catedrales góticas podemos decir que unas cuantas se parecen entre sí, pero la fachada barroca del Obradoiro es única en el mundo, ¿no? Entonces, claro, es icónica y tendría mucho más valor a nivel mediático. Pero si no lo hacen así, a saber, no quiero meter la pata, porque igual hay algún informe técnico que dice que lo desaconseja o a saber lo que pasa, ¿no? Pero desde luego, mi opinión es que sí, que sería mucho mejor. Sin embargo, es verdad que la fachada de Rajoy, que sin ser tampoco una chabola, pero no tiene esa presencia, claro, y esa dimensión, ¿no? Pero bueno, están las cosas así, ahora no las podemos cambiar. Bueno, opinións con respecto a este videomapping. Neste caso coincide coa súa proposta. Que é de sentido común. Eu non entendo como tanta xente criticou o que trasladei. Ademais que, coincidía que o dixen de primeiro porque tiña unha entrevista. Vamos a ver. Estamos a gastar unha cantidade importante, ou a investir neste caso, unha cantidade importante de diñeiro público. Temos a catedral, a fachada da catedral máis importante do mundo, un icono mundial, non? E, sin embargo, imos poñer o videomapping de espalda a catedral, de espalda a fachada da catedral, proxectando en Raxoi. Terán que explicar por qué, porque eu non o entendo. E son sincero, eu non o entendo. Eu, como alcalde, proxectaría, promocionaría e levaría como bandeira por todo o mundo a nosa catedral, a fachada da catedral. Entón, recuperamos o videomapping despois de insistir, recupérase o videomapping. E levamos a sorpresa de que vai sobre Raxoi e non sobre a catedral. Eu teño que ser claro, eu non o entendo. Eu non o faría así. Eu poría o videomapping canto máis espectacular posible, con tempo, anunciando sobre a fachada da catedral. Por tanto, que coincidimos neste caso cos hoteleiros e creo tamén que con moitísima xente, non? Esa maioría silenciosa que digo eu, porque non entendo como algo que é tan evidente
pois non é un clamor como debería ser nesta cidade. Bueno, pois esta é unha das novas do día. Outra, por certo, que estamos moi aproteadiños de tempo, é que voltaron a pintar esa controvertida e polémica, por así decirlo, estatua de Moncho Reboiras na Rúa Carreira do Conde. Condenamos con todo, sen ningún tipo de matiz todas estes feitos vandálicos. Isto non quita que nos manteñamos a nosa posición. A miña posición é clara e coñecida. Esta estatua divide máis que une. Non ten o consenso necesario. E, por tanto, eu manteño o meu compromiso. Un compromiso esencialmente democrático, que como se teñen que solucionar estas cousas pola vía democrática. Se no 2027 son alcalde, e se son alcalde porque teño maioría absoluta, pois retiraremos a estatua de Moncho Reboiras, insisto, a través de procedementos democráticos e institucionais. O que non compartimos e condenamos, volvo a decirlo, sen ningún tipo de matiz, son todos os actos vandálicos. Esa estatua está aí porque o decidiu un goberno que, bueno, pois por pactos en pactos como sexa, é lexítimo e tomou esa decisión que eu non comparto e vía democrática pido, bueno, pois o apoio para iniciar unha nova etapa na que unha das cuestións, pois evidentemente é a retirada dunha estatua que divide a Santiago e non que une. Necesitamos menos ideoloxía, necesitamos menos estatuas que dividen e máis proxectos comuns. Señor Verea, agora falamos do Bizum, a comparecencia desta mañá, pero gustaría que escoitara aos veciños de Santiago expresando nos micrófonos de Onda Cero a súa opinión con respecto a estas marquesinas que se están instalando na estación de ferrocarril de Santiago, que están prácticamente tapando a antiga estación. Pois que non me gusta nadiña, que é algo que, bueno, pero como todo, fan as cousas sin pensar, sin, non sei, argumentos de ningún tipo, facemos todo ao revés. Se nota unha grande falta de sensibilidade como tanta obra pública, non? La verdad que como turista me parece una pena, porque la verdad que uno viene a ver las cuestiones históricas y culturales de Santiago y una pena que lo tape. Bueno, esta opinión da Rúa, esta opinión da portavoz do goberno local, Miran Louzao, fai uns minutos. Sempre que hai que integrar un edificio histórico nunha obra actual, pois ten as súas complicacións, o resultado final é opinable, evidentemente, é unha cuestión estética e, polo tanto, cada quen ten a súa opinión. A miña, por exemplo, particularmente, que efectivamente, a priori, pois podería ser mellorable, pero en todo caso tamén temos que esperar a que remate a obra, e o que sí como goberno queremos dicir é que era unha necesidade moi importante que cubrir, facer esa obra que vai ser a continuación do aparcadoiro, e tamén, pois evidentemente, o proxecto da intermodal puido ser máis ambicioso. Bueno, non é unha obra municipal, pero é incumbencia municipal, non? Todo o que pasa nunha cidade é de incumbencia municipal. Só faltaba que a transformación do nudo logístico máis importante da cidade, que é a intermodal, pois non sexa de incumbencia municipal, e que o que nos dediquemos sexa a mirar para outro lado. Pois como en tantas cousas, alguén terá que dar explicacións. Alguén terá que explicar que o que está pasando. Como podemos ter aí un invernadoiro dun punto de vista estético. Aquí sí que coincido coa representante do goberno local, que é opinable, pero non coñezo a ninguén que esteña a decir que é unha preciosidade, ou, como digo, esa marquesina ou o invernadoiro que están colocando aí, opinable, pero, bueno, neste caso todos opinamos que non ten ningún sentido tapar con este puzzle o que, pois, a desfeita que se está facendo tapando a estación histórica. Bueno, pois esperemos, como en tantas outras cousas, que alguén dea unha explicación. Nos quedou un minutiño. Esta mañán presentaba vostede unha proposta, incorporar Bizum para pagos, verdade? Sí, é un exemplo, é un pequeno símbolo, non, de que hai que facilitar a vida dos cidadáns. No noso día a día, pois xa compramos entradas, pagamos a cea cun amigo, ou, bueno, pois facemos miles de xestións a través do móvil, a un clic, neste caso co Bizum, pois están facendo outros concellos, están a facer noutras administracións, e Santiago sempre ten que ir detrás. Mire, non. Imos dar un paso adiante, imos facilitar a vida dos veciños que tardan mañás enteiras en facer xestións no concello cando poderían ser a un clic. E o Bizum é un exemplo. Os pagos e os cobros municipais, como están facendo noutros concellos, poden ser cun clic. En menos dun minuto solucionar unha xestión. Ese é a administración do futuro, ese é un Santiago que funciona, ese é unha nova etapa que queremos abrir e a administración do futuro na que queremos.
Pois don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por analizar en directo en Onda Cero a actualidade de Santiago. Un placer. Moitísimas gracias. Última hora en Santiago, María Teijeiro Durán.